Actualidade semanal en 140 segundos. Medio rural. O medio rural continúa ocupando un lugar central no traballo do PPDG nesta legislatura, tanto dende o Parlamento como dende o Goberno autonómico. Así, o Grupo Parlamentario Popular segue a traballar dende a Comisión de Estudos sobre Política Forestal coa intención de que o seu ditame reflicta un acordo de país con máximo consenso. Que estamos procurando acordos de país, buscar un consenso. Creo que no diagnóstico xa hai un acordo, cal é un bo punto de partida. Ademais, Feijóo anunciou a presentación do Plan Forestal de Galicia, un documento consensuado co sector que recollera integramente o ditame que saia da Comisión de Estudo do Parlamento. O obxectivo é empregar os 112 millóns de euros cos que está dotado o plan para duplicar a produción de madeira en Galicia nos próximos 20 anos, permitindo fixar poboación, minimizar o abandono do monte galego e, polo tanto, reducir o risco de lumes forestais. A capacidade de poñer en valor o activo que temos nos nosos bosques se vai a utilizar de forma axeitada e estamos loitando desta forma contra o abandono do rural, contra o abandono dos bosques e en favor da disminución dos riscos de incendios. Economía. Feijóo anunciou esta semana a convocatoria de axudas para os autónomos que precisen dunha segunda oportunidade. En total, a axuda poderá acadar os 5.000 euros por persoa. Trátase dunha medida que se enmarca dentro do Programa Autonómico de Axuda a Profesionais Autónomos, cunha dotación de 160 millóns de euros para esta legislatura. Benestar. E a Xunta vende a aprobar as axudas para a posta en marcha das casas do maior en concellos de menos de 5.000 habitantes. Son casas que permiten atender profesionalmente aos maiores nos núcleos máis pequenos de población de Galicia durante un máximo de 8 horas ao día, de luns a venres, con flexibilidade horaria. Actualidade. Arranca o Congreso Nacional do Partido Popular no que Galicia, con 327 compromisarios, ten unha importante presencia. De feito, Ana Pastor será presidenta do conclave e o ferrolán José Manuel Rei Varela tamén estará na mesa do mesmo. Segundo afirmou o secretario xeral, chegamos a este congreso con 2 candidatos rivais, pero sen esquecer que os inimigos están fora do Partido Popular.